Vou ler un poema de Novo Neira, a letanía de Galicia, do seu libro Os Eidos. Un poema que, lamentablemente, sigue sendo sempre, durante moitísimos anos, e penso que polo que levamos diante de extrema actualidade. Galicia, digo eu, un di, Galicia. Galicia, decimos todos, Galicia. Hasta os que calan, din, Galicia. E saben, sabemos, Galicia da dor chora a forza, Galicia da tristura triste a forza, Galicia do silencio calada a forza, Galicia da fame emigrante a forza, Galicia vendada cega a forza, Galicia tapeada xorda a forza, Galicia atrelada queda a forza. Libre para servir, libre para non ser, libre para morrer, libre para fuxir. Galicia labrega, Galicia nosa, Galicia mariñeira, Galicia nosa, Galicia obreira, Galicia nosa. Galicia irmandiña, Galicia viva ainda, recóllote da terra, estás moi fonda, recóllote do pueblo, estás nil toda. Recóllote da historia, estás borrosa. Recóllote y érgote no verbo enteiro, no verbo verdadeiro que fala o pueblo. Recóllote para os novos que ven con forza, pros que aínda non marcou a malla da argola, porque saben que ti pode ser outra cousa, pros que saben que o home pode ser outra cousa, sabemos que ti pode ser outra cousa. Sabemos que o home pode ser outra cousa.